Ola a todos, estamos aquí e hoxe nos acompaña a biblioteca Maite Mosconi, unha escritora que naceu en Rianxo, na parroquia de Asados e, vamos a facerlle unha serie de preguntas. Ola, Maite. Hola, encantada de estar aquí. Qué alegría de poder participar, de verdade. Volver a casa, qué alegría. Cando descubriches que querías ser escritora, cal foi a túa inspiración? Mira, para poder decir que son escritora, teño que falar de tres cousas, tres aspectos que para min son moi importantes e que de algún xeito definironme como escritora. A primeira é que miña avó me contaba un montón de historias e de lendas. Entón, eu ambienteime ca Santa Compaña, co Maldoaire, todas as lendas que eran da comarca, ela todas me contaba. Iso sumado a que despois tamén meu pai colleu esa tradición oral e tamén, aínda ao día de hoxe, me sigue contando historias. E despois que sempre fun moi lectora. Creo que calquer escritora de hoxendía ten que ler moito. E iso alimentou a miña imaginación e despois eu quería contar as miñas propias historias. Eu tamén quería chegar á xente a través de lendas, de contos, narrativa, e pouco a pouco comecei escribindo poesía, primeiro frases curtas, e ao final acabei escribindo novela. Sen eses condicionais non podería chegar a ser escritora. Les moito antes de facer un novo libro? Moitísimo. É fundamental. De feito, é unha parte que máis me gusta. Por exemplo, eu cando escribo un libro, fago o proceso de documentación. Non? Entón, leo, por exemplo, libros sobre mitoloxía, libros sobre lenda, autores que me inspiran, como, por exemplo, po Maldoaire, pois tiña que ler a Castelao, tiña que ler a Rosalía, tiña que ler a Manuel Antonio, a Dieste. Como non vou a lelos se quero falar do noso? Entón, tiña que volver á orixe, non? Xa os leera na miña adolescencia, pero agora tiña que volver a lelos. E despois, por exemplo, para Gaizgeal, o que fixen como vai sobre a historia celta de Galicia, aí fixen moitísima documentación. Tuven que ir a tesis, estudios sobre a estancia dos celtas aquí en Galicia. Teño unha bibliografía moi extensa nese sentido. Quero dicir que, ademais das lendas, a nivel histórico tamén me tiven que informar. A mí ese proceso encántame. Por que? Porque desa bibliografía, desos libros, rescato que me interesa para facer o meu imaginario. Entón, collo duns, collo doutros, quédome con esas ideas e transformos. Me encanta ese proceso creativo de transformar do que leo. E a partir de aí é como nacen as miñas historias. Hai algunha lenda ou figura, da mitoloxía que te inspire ou que te identifique máis? Me encanta a Santa Compaña. É a lenda de Breogán. De feito, por eso lle teño tanto cariño así a Gaizgeal, non? É como o primeiro libro. Por qué? Porque eu preguntábame, vale, me falaron me contaron un montón de historias sobre Santa Compaña, sobre Breogán, pero quen era Breogán? Por que en historia non me falan de Breogán? Quen foi? E dixen eu, jolín, temos unha mitoloxía tan rica en Galicia, unhas lendas tan ricas que por que non ambientaron a novela aquí? Entón, a través diso, foi como empecé a falar de Breogán. Que representa para ti o mar nos teus libros? Mira, para min o mar significa algo moi importante, significa cambio. Por qué? Porque a min o mar axúdame a relaxarme, axúdame a pensar, axúdame a cando camiño por mar, pero despois tamén o mar é algo que tamén pode ser triste porque che pode levar, como os mariñeiros tamén poden morrer no mar. Entón, de algún xeito, para min o mar significa moitas cousas, pero significa sobre todo cambio. E cando o meto nalgúna novela, ten unha simboloxía moi especial. Que tipo de personaxes femininas intentas reflexar nos teus libros? Intento reflexar unha muller actual. Estou cansada de ver os prototipos de muller que meten nas novelas. Cansa. Para mí unha muller é unha personaxe muller, é esa persoa que non sabe aínda ou a mellor, non é esa a palabra. Non sabe como definir o seu futuro, pero vai no buscar. Ten o espírito loitador para facelo. Estou cansada dos tipos de muller personaxe que sempre metían nas novelas.
quería renovar esas mulleres. As mulleres, ademais, que unha muller galega sempre tirada pa diante. Non hai nunca ninguna dúbida. Non quería a típica... Por iso, por exemplo, as miñas mulleres son guerreiras e defenden moito a súa profesionalidade. Eu, por exemplo, en Garceal, as miñas mulleres defenden a súa profesionalidade por enriba da emocionalidade. Cando na fantasía máis clásica me cansei de ver eso na personaxe masculina, non? Non quería eso. Quería precisamente darlle unha volta a esa imaxe de muller dentro neste xénero en concreto da fantasía. Que hai tamén novelas que o fixeron, pero haille que darnos potencia, máis visibilidade. Para min, por favor, rompamos ese tipo de ideas e poñamos xa mulleres, pois iso, hai loitadoras profesionais e que saen pa diante, que o foron sempre, pero fagámolas máis visibles. Que che gusta que os lectores entendan que as túas obras mitolóxicas? Mira, o que eu buscaba sobre todo, cando eu fixen, por exemplo, Garceal, me documentei tanto, leín tanto sobre a historia celta, galega, a mí me encanta investigar. Esa parte de investigación encántame. Entón eu decía, gustaríame que o día de mañán alguén que lese o meu libro, bueno, primeiro que pasara ben, pero despois que se pregunte, se faga preguntas sobre isto sería real, sería verdade, e que quixera aprender sobre o noso pasado, que lle abrira a curiosidade sobre o que había no noso pasado, sobre a historia do noso pasado, porque eu creo que tamén a cultura galega fai unha ambientación para novelas brillante. Sempre recurrimos ao de fora. Por qué? Si temos unha riqueza cultural increíble. Eu decía, por que vou facer unha novela sobre mitoloxía nórdica tendo Breogán? Por Deus, eu acórdome que cando iba nas presentacións ou a firma de libros sempre decía, mira, Garceal é como un xogo de tronos a galega. Tal cual, hasta se diría que se inspiraron aquí. Temos un montón de recursos da mitoloxía, nas lendas da nosa historia, que poder facer grandes novelas. Que che parece o proxecto Galicia, País das Maravillas que estamos a facer? Pois me encanta. Me encanta porque volve un pouco o que eu dicía cando que fixemos hoxe unha presentación aquí do Maldoaire, de volver á orixe, de descubrir o que nos identifica. Eu sempre o digo, son pesada neste sentido porque os que me coñecedes sabedes que digo moito esta frase, pero coñecer o pasado nos axuda a entender o presente e nos axuda a loitar por o futuro. Sen eso non podemos ir adiante. É importantísimo recoller as lendas, recoller a nosa historia, ver o que nos identifica, que nos fai ser para poder seguir adiante. E cal é a obra que máis te identifica? Miña ou leída? Túa? Bueno, ambas. Ambas. Mira, que máis me... Bueno, todos me identifican de alguna maneira, porque para min tamén escribir é unha catarse. Entón, según que novela, según que poemario, hai unha parte de min que vai ali. Por exemplo, Maldoaire, pois axúdame a entender a morte. Algo que respeto, pero tamén teño medo. Garceal foi porque quería coñecer a lenda de Breogán. Entón, foi a miña primeira novela. De feito, eu creo que aínda hai veces que cando a releo, que non suelo reler as miñas obras enteiras, pero si algunhas pasaxes. Ainda vexo esa ilusión, esa inocencia que me fixo ser escritora, non? Entón, tamén lle gardo moito cariño por eso. Helheim, por exemplo, foi un grito de protesta. Cara a moitas cousas que había que asimilar da realidade, me costaba facelo. Entón, cada unha delas sempre ten algo meu. Despois, por exemplo, novelas que me encantan, que me identifican. Bueno, me encanta o Conde de Montecristo. Non son vengativa, pero se noutra vida fora, sería como o Conde de Montecristo. Despois me gusta moito Emilia Pardo Bazán, me gusta moito Castelao, da fantasía como non Tolkien, imposible non falar de fantasía e falar de Tolkien, de Úrsula K. Le Guin, de Fahrenheit,
de V de Vendetta, son libros aos que sempre volvo para inspirarme, porque para inspirarme no sentido de me falta vocabulario, me falta unha frase, non sei como definir isto de maneira concreta ou non son capaz de explicar a emoción exacta. Volvo ás súas páxinas, ao mellor leo unha páxina perdida, está aí e despois xa encontro a inspiración. Que é o que che gusta que entenda o lector cos teus libros? Que pregunta máis profunda. Me gustaría que vise a importancia de coñecer o noso e poñelo en valor. Penso que retomo con esta resposta un pouco a pregunta de antes, non? Moitas veces buscamos fora cousas que temos aquí e que ás veces por humildade non recoñecemos, pero que tamén teñen gran valor, porque nos identifican. Entón me gustaría que se identificaran cas personaxes e que de algún xeito viran a Galicia representada nas miñas historias. Escribes en galego, en castelán ou nas dúas? Nas dúas. Eu empecé escribindo en galego, poesía, e despois pasei ao castelán porque fai moitos anos o típico era ter un blog, non? Entón, no meu blog, eu empecé a subir relatos de Gaizgeal, pero comecei a descubrir que tiña lectores de Australia, de Norteamérica, interesados. Non eran moitos, porque ainda non tiña tantos lectores, pero, claro, había cousas que non entendían. Entón eu pensei, vou escribir en castelán porque a mí me encantaría que coñeceran Galicia. E que se enamoraran dela e viñeran. E que viran que é fantástica. Entón, comecei a escribir a historia en castelán. Pero teño que volver ao galego. Por exemplo, poesía é moi persoal, a poesía. Entón, tiña que escribila en galego. Ás veces penso en traducila, pero dá má sensación de que perdería significado. Non sei, eu, por exemplo, a poesía por agora mantéñome en galego, porque a sinto como máis miña, non? Que é unha tontería, porque todas as historias son miñas, pero indistintamente. Cando eras neno gustaba ler? Moitísimo, moitísimo. Ás veces nin comía. O sea, era brutal, enganchábame dunha maneira que, de feito, ás veces boto de menos esa ingenuidade de meterme na cama con un libro, en plan, un fin de semana, e dicir, vou ler no fin de semana. Hasta o final non paraba. Miña nai berrábame. De feito, mira, houve unha vez que miña nai non me regalou un libro que tiña que comprar, que lle tiña moitas ganas, ata que non pasaron os exames, porque sabía que senón non iba a estudiar. Entón, cando acabei e aprobei, me dixo, vale, mira, quero que sepas que tiña este libro desde fai 4 meses, pero non che dei porque senón non estudiaba. E levaba esperando por un montón de tempo, porque sabe que me enganchaba e non paraba. Necesitaba estar aí, metíame moitísimo nas historias, entón sempre me gustou moito ler. E cales son os libros que máis che gustaban? Sempre me gustou moito a fantasía. Foi como un refuxio de evasión, no que me axudaba a entender a realidade. Sei que se adorna con moita, precisamente con moito fantasía, con moita imaginativa, pero, mira, ao final as historias falan de emocións humanas. Da igual o adorno que lle poñas ao alrededor, falan do amor, da morte, do medo de enfrentarse a algo, dunha decepción. Ao final é o que nos move. Ti podes adornalo dunha distopía, podes adornalo en Galicia, podes adornalo en Finlandia, da igual. Finalmente, que che transmite... Pero eu sempre me sentí máis cómoda ca fantasía. Estás escribindo algún libro recentemente? Sí, estou escribindo 3. Poderías decir o nome? Veña, vou dar unha premisa. Ben, primeiro estou escribindo unha novela biográfica sobre a miña bisaboa. Esa non digo por o nome, pero aí está. Esa está me costando moito, porque toca aspectos moi persoais e é moi dura. Despois estou escribindo a segunda parte de Gaizgeal, que me costa moito porque, dende fai anos, porque a min pasou unha cousa, que a primeira parte quedei como, en plan, respiro, aquí está, non? Pero a miña imaginación creceu e teño tantas cousas que contar que non sei como estructuralas. Teño problemas ca estructura, entón, a estructura é moi importante nunha novela. Entón, destruín a estructura 5 veces.
e volvina a montar. Agora xa teño definida, para que vexades o que costa escribir un libro, pero teño que empatalo todo. É dicir, teño estructura, pero teño moitos capítulos sobre varias estructuras e teño que ver como encaixala, non? Teño un amigo que me chama a tejedora, pois, sí, teño que tejelo. teño que texer esa historia e rescatar todo o que teño escrito de fai moitos anos, darlle unha volta. Outros viña agora no tren e viña redactando outra vez un capítulo que xa escribín 3 veces, me dá igual, porque hai que poñelo ben, e aí está. Pero teño máis ou menos mitad da historia. E logo teño entre mans, xa rematando, un outro libro de poemas, que deste sí que vou dicir que se chama Delirio. Rianxo está moi presente na túa obra. Crees que a nosa vila ten unha mitoloxía propia? Sí. O demostro no Mal do Aire. Quero dicir, mira, o mellor para escribir historias é falar do que coñeces. Bueno, sí, e despois tamén un toque de fantasía. Pero, cando falamos de algo que coñeces, é algo que che emociona, é algo que che pertence, ou que ti viviches, porque vas a saber transmitilo. Non hai mellor maneira. Se experimentastes, por eso tamén hai moitos artistas que necesitan inspirarse, non? E se van a determinados ambientes, determinadas situacións, determinados lugares para poder rescatar e despois escribir sobre iso. Ben, eu son de Rianxo. Cando necesito volver a inspirarme, volvo á vila. Encántame, mira, hoxe viña no tren, estaba chegando ao Padrón, e era como se recoñecer o aire. Sei que parece unha tontería, pero é como se... Porque, por exemplo, eu agora mesmo vivo na Coruña, o aire é distinto, máis salado, por exemplo, máis húmido. E a pel xa o percibe de outra maneira, pero cando veño a Rianxo non é tan húmido, xa cheira como un pouco máis, bueno, ule como un pouco máis como cando abre o día, non? Como que che acolle. E dixen, esta xa é a sensación da casa, é como estou chegando, estou na recoñecendo, o meu corpo recoñece incluso antes do que eu sexa consciente. Entón sempre volvo, quero volver e sempre necesito recargar enerxías aquí. E sí, rescatando coa túa pregunta, temos un montón de lendas. Miña avoa transmitíame un montón de lendas de Rianxo, de personaxes cas que podes protagonizar novelas increíbles e cas que, mira, ti imagínate, pon unha personaxe nun mes de novembro, das 6 da tarde de noite, nun cemiterio daqui de Rianxo. Xa tes unha ambientación para un thriller increíble. Sí. Moitas gracias. Nada, gracias a vos. É un honor estar aquí. Ademais, eres de Rianxo. Bueno, eu sempre volvo, estou feliz de volver sempre. Estou moi contenta e de que tamén vexades Rianxo na miña escrita. Alégrame moito. Bueno, pois dá moitas gracias e a ver se volves ir algún outro día, cando poidas. Cando que irades, de verdad, moitas grazas. A ti.